Señor Lorenzo, creo que quen ten que recapacitar aquí é vostede, por varias cuestións. Primeiro, fala dos centros cívicos como se fixese grandísimas cousas cando tivo a posibilidade durante o seu mandato, e a verdade é que cero actuacións. Non había nin sequera un contrato de mantemento para centros cívicos. Vostede en 4 anos non tivo a ben pensar, señor Lorenzo, que era unha boa idea manter os centros cívicos municipais. Pois non o fixo, pero de todas formas, non se preocupe porque neste contrato de mantemento xa estamos traballando nos que temos menos palabrería, máis remangarse e máis traballar. Pero tamén do contido dos centros cívicos, ríase, señor Lorenzo, pero lle vou falar dunha cuestión moi importante. Vostede decidiu, contra todo pronóstico, centralizar os servicios sociais. E craso erro, señor Lorenzo, craso erro. O seu nos costou darlle marcha atrás a esa pésima decisión. Porque os servicios sociais, se non o sabe, deberían aprendelo xa, teñen que ser próximos ás persoas, próximos aos barrios e próximos no trato. Algo que vostede e o seu partido non fixeron nin fan nunca. Durante o seu mandato, señor Lorenzo, descendeu a inversión en políticas sociais. E durante este mandato, progresivamente aumentou, chegando a ser o primeiro concello de Galicia que máis inviste no social. E concretamente doulle o dato para que o grave na súa cabeza porque é digno de estar ben orgullosas. 105 euros por habitante. Primeiro concello de Galicia.